xentiña da boa. Hoxe paja a productora, pediu uns carabineiros, que me paja sempre. Pero mirade que bichillos que teño aquí, que bonitos son. Bueno, con isto íbamos facer unha salsa de carabineiros para unha pescada galega. Eu creo, a raíña do mar, chamanlle, non? Por algo será. Será porque eu creo que a pescada é un deses peixes en onde podes atopar a 6 pavetes o kilo e pasar a 15, dependendo de tal. Pero sempre está aí nas prazas, sempre está nos congelados, sempre está expostas, sempre. Eu creo que é o peixe máis consumido que temos, non? E como é dos máis consumidos, eu non sei as receitas que hai, porque son por miles. Aquí xa fiñemos, bueno, salsa verde, o forno, de todo tipo. Hoxe imos por o sinxelo. Imos por o sinxelo porque o único que vamos a facer é marcala. Intentar falar un pouquiño dela, de como preparala, de os tempos de cocción que teñen, o anisakis, que é moi importante tamén na pescada, naturalizar o anisakis, porque a día de hoxe temos que naturalizarlo e saber tratar con el, sin asustarnos, sin que nos tire para atrás ni nada, porque todo ten un sentido. Despois vimos falando. E bueno, unha pescada en salsa de carabineiros, typical, vale? Pero unha receita chulísima, que perdura ao longo do tempo precisamente por eso, porque é moi chula e está moi boa. Así que, a ver onde imos a conseguir a pescada de hoxe, porque é destes peixes tamén, que de arriba hasta baixo por toda a costa, aí está, cada barco que ven trae algunha. Don Rafa Durán, compañeiro, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Celeiro, che, provincia de Lugo, porque se queres pescada, eu veño onde está a mellor pescada, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes como fai un peixe que cae dun edificio moi alto? ¡Tum! Estou con José Manuel Míguez, que é o jefe de... non me digas. Jefe de cancha. É que a min isto soname o baloncesto. Que significa jefe de cancha? Bueno, ven sendo o jefe de personal da lonxa, o que coordina todos os traballos aquí abaixo na lonxa. O que as leva todas, non? Todas. Durante moitos anos tamén esteveches na subasta. Sí. Dirixindo a subasta. 27 anos subastando. 27 anos. Sí. Está 8 anos que cambiei para este puesto. Un tipo amable, con bo humor, dende primeira hora da mañá, e hoxe vimos a por pescada. Aquí tendes, non? A maioría do peixe que temos nós é pescada. Pois menos mal, porque Xoanqui vai cociñar con pescada. A pescada que tedes aquí é do pincho ou do arrastre? Que diferencia hai? No, a maioría é pincho ou volanta. É pescada con anzuelo ou pescada con rede. Vale. Explicamos que a volanta ou co anzol tírase unha liña nai, non? Sí. Durante moitos metros, cantos metros pode ter? Non sei, pero máis ou menos unha praia me lleva ten sobre 100 metros, botañe que botan igual, che podo dicir exacto, igual 70, 80 ou 100 aparellos, multiplica por 100 e xa... Con boias e pesos, entón iso queda suspendido no mar, e despois de horas vais a recoller, e aí veñen as pescadas. De canto pesa a pescada máis grande que tendes aquí? Pode haber pescadas de 9, 10 kilos. O máis común é entre 2 ou 2,5, pero desas grandes xa son máis escasas. Dime unha receita que a ti che guste con esta pescada. Home, normalmente por aquí non solíase facer moito en salsa verde. Na salsa verde, sí. Eu recordo de cando eran as festas aquí que se facía casi sempre, era típico. Eu non sei que vai facer Xoan, que creo que con carabineiros, e se che pregunto polo prezo, estás a gusto co prezo que hai no mercado da pescada? No, ahora mismo hai un precio moi barato. Eu penso que pode comer agora a merluza calquera. Debería de ter un precio máis alto para o esforzo, para o traballo e para onde traballa a xente, algo superior ao que ten agora mismo. Pois nós, dende o Estache Bo, sempre queremos potenciar o traballo dos galegos e o produto galego, que o temos é moi bo, así que tomando nota na casa.
Xoanqui, a ti vale che? Vale perfectamente, claro que Pois sí. aí cho mandamos, graciñas, José Manuel. Gracias. Estaremos atentos a ver que fai o noso chef, non? Esperemos que a trate ben. Eu creo que sí. Sí. Bueno, pois virguería de peixe, que temos aquí, vale? Desde logo sí que é certo, que eu non sei, pero temos unha calidade impresionante. Aí Rafa está nunha zona onde a pescada está neste nivel. Aí hai garantía de calidade da boa. E aquí a temos, bueno, mirad unha cousa, o que fixen un caldo con parte da pescada. Con todo isto, estas espiñas, aquí deixei bastante carne. Porque cada unha desas cousas, sabedes, co caldo de peixe, faise en 20 minutos xa temos a lume baixiño, xa temos un caldo. Non precisamos máis. Se unha espiña comeza a descompoñerse, e aí empeza a salir un sabor amargor cando pasa, sabe, unha hora ou así, non? Por lo tanto, non se recomenda nunca máis, ao contrario das carnes, o peixe nunca máis de 30 minutos. Toda esta carne que hai aquí, daqui sacamos, eu polo menos saco platos tan interesantes como o que vou facer agora. Poñemos a televisión de Galicia, sentámonos na cociña, un pratiño para as espiñas e outro pratiño para a carne. Espichilicamos toda esta carne cos dediños ben camao, ben lavadiña, e toda esta carne vamos espichilicando, vamos por aquí. A partir de aquí, o vedes, na carta na televisión de Galicia, o tedes, en esta chegou que fixemos uns canelóns recheos de peixe impresionantes, pero a partir de aquí podemos facer cantidad de receitas, desde albóndegas, hasta croquetas, hasta facer con todo isto, facer unha lasaña de peixe, de pescada. Por eso é tan interesante todo ese produto como o que se vai facer, é dicir, isto non é produto de descarte, non é produto que se vai a tirar. Isto é a elaboración previa a outro prato. Importante, moi importante. Pero o lixo, nada. De feito, non son sobras. E a min gustame moito, moito, moito marcar iso. Bueno, moi ben, vamos a ver. O primeiro que vamos a facer é poñer ao vapor unhas patacas, unhas cenorias e uns feixóns verdes. Vou arrimar por aquí. E uns feixóns verdes que imos a cocelos tamén ao vapor. O vapor vai. Temos aquí a vaporeira, vale? En vez de auga, caldo. Botamos o fondo deste caldiño e no vapor deste caldo vais a facer todas estas verduriñas. Cambio o conto, Desto auga, cambio o conto. Cambia moito o conto. Aí está, cheja. Vale, para dentro as pataquiñas e todas as verduriñas. As patacas son así pequeniñas, eu casi vou nas deixar así. Despois, ao final, se me apetece, collemos e cortamos ao longo, tipo cachelo, pero eso depende. Nun principio vou nas cocer así, enteiriñas. Cando facemos no microondas as patacas pasa unha cousa así semellante, así que quedan máis brandiñas, quedan con outra estructura, non? A min gustame moito, o vapor que queres que vos diga. Moito, moito, moito. Traballo moito con el. É moi sano. Pero a comida sabe que non sabe a nada, a comida ao vapor. Bueno, claro que non, non sabe a nada. Sabe o que ten que saber, unha pescada sabe a pescado, unha pataca sabe a pataca, si é boa. Ahora, que vosotros non vos cheja ese sabor que queredes máis, non? Non vos apadar. Pois falamos de todo isto, de que non rompe ni nada precisamente para que lle demos ese sabor. Imaginade, pois eso, nunha tixola ou nun wok, que lle metemos un pouquiño de pemento doce ou de curry. Ya temos o sabor, ya está, feito, solucionado. Xa temos o panal cheo. Vale, veña, unhas cenorias, que tamén van a ir. Como cortamos as cenorias, como cortamos o resto dos ingredientes. Se vos fixades, aquí prácticamente todo vai levar o mesmo tempo de cocción. É dicir, a pataca precisa unha cocción dunhos 20 minutos aproximadamente, non? 15, 20 minutos aproximadamente, non? A cenoria por aí anda, tamén. E os feixóns igual. Por lo tanto, tamén buscamos cousas para que se fajan ao mesmo tempo. Podemos facer unha cabaciña ao vapor, sí, pero quita antes. Quita antes, porque senón vas a topar aí nada. Vale.
Vedes o rollo, non? A forma e o xeito de pensar un pouquiño antes de facer e xa está. Con estas dúas cheganme. Ben, ben, ben. E como cortamos? Pois, se a pataca coce así, eu penso que a cenoria tamén pode tranquilamente cocer así. O logo. Vale. E vale. Ou en cuartos tamén, vale. Isto imos a lavar. Isto teño lavado. Imos a lavar a pataca porque estuvo en contacto Aí está. Listo. Para a pota. Aí está. E as pataquiñas enteiras. Moi ben. Como non prenda, mal imos. Vale. Listo. Que vaya facendo. Moi ben, falta poñerme sal, feixóns. 4. Con estes 4 han de chegar. Vou poñer isto por aquí atrás. Vale, como facemos? Quitamos, eu quitolle así, as dúas tiras. O podemos facer así, vai cocer en 20 minutos aí ao vapor igual pataca? Sí. Vai cocer, vai chegar esos 20 minutos para que cozan así. Pero que te gustan un pouquiño máis brandiños, a min, por exemplo, na casa sí que nos gusta, sobre todo a miña compañeira, gusta que esteñen, senón os dentes rechían. Dice, a mí rechían os dentes. Se están ao dente, non me gusta eso. Bueno, pois cocemos uns minutinhos máis. Ou adaptamos o tamaño ao tempo de cocción. Neste caso, facemos así. E cortamos así. E agora sí que cocen, están ben cocidos en 20 minutos. Vale. Bastonciños. Eso e iso. Iso e iso. Vale. E vale. Vale. Veña. Moi ben. Adentro. Con eles. E temos aquí xa unha virguería, Imos sargar así un pouquiño. Botar un chisquiño de sal. E a min deixade de botar un pouquiño tamén. Os outros é opcional. Pero que vaya xa collendo sabor. Incluso un chisquiño, xa sei que vai ao final, non? Pero a min ahora un chisquiño de aceite de oliva. E isto xa apetece así. En cru apetece xa. Listo. Guarnición a xeito. Segunda parte. Carabineiros, o primeiro que imos a facer é un bo caldo. Para facer ese caldo, todo ingredientes comestibles. Ese caldo vai pasar polo vaso batedor e secarlo enteiro e molo papar. Vai ir para dentro. Polo tanto, igual que en outros caldos collemos, que se pode comer igual, que isto non é tóxico, a parte verde ni nada, simplemente é máis dura, e aquí podíamos triturar igual. Pero bueno, me refiro de que con isto que estou dicindo, non botedes as peles dos allos, por exemplo, non? Que en outros caldos, pois collemos un allo, machacamos, taca, e vai para dentro xa, non? Ou a cebola, que a mellor non está moi ben pelada, da igual, porque todo eso descartamos, da igual, non vamos a comer. Aquí sí, aquí imos a comer o caldo, vale? Que vai se convertir nunha salsa. Ben, polo de pronto, collemos chisco de aceite de oliva para esta tarteira. Aí está. Conectamos 6 e 7. Ben, un par de dentes de allo, a cenoria e o allo porro. Vale. E, por suposto, un bo rustrido. Mentiño, estou esperando que quente aí eso, Estou preparando os alimentos e demais para telos xa listos. Ben. E isto ha de chegar tamén, Tamén imos a picalo ben picadiño.
Facemos así e así. Vale e vale. Ben. E antes imos a marcar un carabineiro, os carabineiros. Aí é moi importante o que imos a facer agora, tamén. Isto pelamos ben e tamén van en anacos pequenos. Veciño! Hola, Isa. Como estás? Boas, moi ben. Moi contenta. Canto tempo sin verte, mi madriña. Por lo Pois menos fai teño. 24 horas que non te vexo. Polo menos. E aí va. Vaiches, botasme en falta. Hombre, como non te Eu vou a botar en ti, falta. dixen eu vou ver. Hoxe traiche un veciconsello que vas flipar. Sí? Xa o verás. Pero vai me Por- gustar. A mí. Si, Mira, vai gustar a ti e a todos, xa o verás. Eu son bravo, Que sabes? No, A pero ver, hoxe trae un veciconsello de limpeza, pero moi útil, e con cousas que todos temos na casa, xa Bueno, verás. de a ver. limpeza gústame. Tes patacas? Teño patacas, teño. Verdad? Mira, aí quedaronme dúas. Mira, pai, que xa che quedaron dúas aquí. Sí. Pois mira, patacas temos todos na casa. Sí, Verdade? sí, aquí a pataca en cristales Galicia. tamén. Cristales, ou os teño diante dos ollos, xa. Pois pas gafas tamén sirve. Mira, que che Tamén. collo un coitelo aquí. Colle. Pois a pataquiña que a temos na casa, facemos guisos, potajes, facemos de todo, meu facemos fillo, de porque todo, é pa que non- todo. Que non falta pataca. Que non falta pataca, aí Oh. está. Pois, pa limpar os cristais tamén. Para limpar os... Non me fastidias, Bueno. enchompas todo o cristal con... Non me Vexa, va... pai, que che vou facer unha Que dices? demostración en vivo, que senón, si non lo veo, non lo creo. Que vas a limpar aí a Pois xa o cristaleira de verás. atrás? Vou che coller dous, así. No, aquí Dous, che vale. limpo o microondas. O micro, vale? Bueno, está Che limpiño, para pero microondas. relimpa. Partimos a pataca a metade. Sí. E agora só hai que frotar, e frotar. Frotar que unha con outra. Non, co cristal, mira. Contra o cristal. Ti mira, Pero é moi barato iso gústame. home, claro que si, mira pa aí as huellas do... Non ves de pasarlle. Ahora os electrodomésticos son así todos modernos. Sí. Ti frejas a pataquiña, Sí, de sí, darlle sí, cos sí. dedos, e isto, nós que temos cativos... E agora que con iso? E agora limpas. E Mira, queda ben? Ai, pois queda ben. Pero mira pa aí. Oye, non sabía. Mira Mi que madriña andamos a contaminar por aí adiante, non me fastidies. Sabes que pasa? Eu, bueno, ademais xa empeza a estar ronca. Cada vez intento eliminar máis os produtos químicos e tamén Sí, eu tamén. traen olores tan fortes. Eu tamén, Verdad? E ás sí. veces pois non nos toleras, nada ben. No, tes razón. Por eso hai algún produto químico que xa empeza a toser, madre mía. E que a pataquiña ando aí investigando, e que o vinagre. Outro día comprei outro do vinagre, xa verás. Vale, eu o vinagre sí que o uso moito para a limpeza, De feito, Claro. teño o vinagre industrial e demais dese, compro por garrafas de 5 kilos, uso moitísimo, Pois mira moitísimo. pa aí, a pataquiña, A que pataquiña, temos pero todos que na casa. vale. E Oye. vai xenial. Veciña, Para limpar os cristales. dá justo terte por aquí, E logo, sempre che veño con algo. Sempre. Mira, e tamén pa o bao, antibao. Sabes como contou un taxista fai moitos anos? Pro espello do Sí, sí. baño. Claro, pa o espello do baño, e pa o coche. Pro coche. Ahora claro, que chega pa o inverno. parabrisas, ti frotas a pataquiña así por dentro, Sí. e pasas un pano ben quitando. Contoume un taxista fai anos, Anos este truco. Xa está. Eu comparto todo, meu fillo. Tomo nota. Viches? Tomo nota, Que aquí tal? todo Que fas hoxe? Bueno, Moito hoxe vou peixe? facer unha pescada, sí, hoxe vou facer unha pescada, vamos marcar a plancha, imos traballala ben, pero o que vamos a facer para meterlle ese gusto, non? Ese clásico, teño aí uns carabineiros, mira para aí, Madriña, son como a puños. Son como a puños, de feito xa comenzamos a Madre traballar mía. con eles. O que imos a facer, mira, imos a facer unha salsa de carabineiros. Primeiro imos a marcar. Non Sí. quero que esta cabeza... Necesítalos marcar primeiro, para que solten así o... Efectivamente. E isto... No? Mira, estáseme facendo a boca. De ver esa cabeza, digo, xa Escoitame un segundo, ti non tiñas que botarlle as jaliñas, que me estaba dicindo. Non é por nada, era por... Teño, pero xa estou babeando. Despois agobiaste esas cousas, Claro, non? anda Que tes a aí, presa. andas ás presas e non sei que, non? E o dixo por iso. Veña, que xa che dei o consello doxe. Ala, Oye, marcho. veciña, ven dentro de 20 minutos. Vale, veña. Vale? Chao, chao. Por favor, gracias, chao. Bueno, e temos aquí que é o primeiro que imos a marcar. Estes carabineiros, vale? Aí. Sacamos un. Isto é o estómago, intentamos sempre retiralo. Pero isto que temos aquí, iso é arte. É arte. Mirade. Con
Isto. E a cabeza puden partila, non? Partila e quitalo de dentro. Por mí interésame conservar o que hai aquí dentro. Isto é o que lle vais dar un sabor impresionante. Esa salsa é moi sabrosa. Vale, outro máis e facemos o mesmo. Encapsulamos os xugos da cabeza, que van quedar aquí. Vou prender aquí o lume para marcar xa. Teño a patata cocendo, o teño o vapor, 2 vou subir o 3, porque estaba fervendo aí cando... Ves? Bueno, xa escapou. Pero cheja, ao número 3 cheja. Vale, segunda cabeza, témola aquí. Vou facer outra máis. Mirade, chisco un ollo e estou con vos, vale? Ata agora. Moi ben. Aquí, collemos as cabezas e marcamos ben. Ben. E por aquí nesta beira botamos as cáscaras. Moi ben. 2 garfos. O teño no 9, O recendo que está subindo xa pola cociña xa implei, xa di algo. Xa di algo. E unha delas vou a reservar, pero un tratado, ben feitiña. Esa cabeza que vas a ver aí ahora mesmo, que está pasando nesta cabeza aí, dentro non a abrimos. Dichedes que cortei por aí, non? Por a base, precisamente para encapsulala. Todos eses xugos de cabeza están quedando dentro, estánse facendo no seu propio vapor. Non vamos a conseguir o sabor de torrado, pero sí que vamos a conseguir un moi bo sabor. Querede abrir? Querede que todos eses xugos solten? Vale, estou de acordo, pero se o facedes pensade na evaporación. Produces unha evaporación, por lo tanto, esos xugos tamén vanse, a non ser que lle botes un líquido por riba. Eu explico o xeito este. Cal vai a ser a que vou a reservar, a máis bonita de todas? Un segundo, aí vai. Vale, vale e vale. Veña, estou con caña, Vamos ver como temos a pataquiña esta. A ver como a temos. Bueno, ainda lle queda, Non lle queda moito porque xa vedes que solta, non? Pero 5 minutiños ainda queda aí. E como queda? Queda enteiriña, queda moi ben, queda ideal ahora para salsear e para traballar con ela. Esa abriu xa. Pero esta vamos deixala. Mi madriña, que rica, que cousa. Como a recende, muchachos. Mi madriña. Moi ben. Xa comeza a abrir. Deixame sellar por aquí. Que quede ben selladiña. Non hai cousa máis rica, de contar uns bichiños destes. É un clásico des que estamos moi orgullosos. Digo, os cociñeiros que levan cociñando, como o solomillo Wellington e todo iso, non? A cola de peixe sapo que se fai toda. Esa temos que facer un día, con pemento doce. O falso bogavante. Ben, esta témola. Máis cousiñas. Seguimos, marcamos, vedes eses xugos que están soltándose, eso é que non podemos perder. Por lo tanto, aquí apagamos. E como apagamos? Con máis auga. Aquí temos que ser rápidos, muchacho. Ben. Douramos a cebola. Estou no número 9, a tope. E o allo. Aí vai. Que arrecendo. Oes, queredes botelle unha folleña do loureiro? E non son. Eu os mariscos de cola non lle solo usar loureiro. Pero bueno, vosotros queredes un pouquiño de viño branco, tamén acepta, vale? Moi ben. O único que vou facer agora é cubrir o xusto, o xustiño de caldo, primeiro flamexar con coñá, botarlle o tomate concentrado, flamexar con
coñac e unha vez que teña flamexado con coñac, de caldo boto e xusto. Porque aquí non queremos, ese caldo tamén vamos a tomar. Vamos ir ao final, vale? Despois. E vedes todo como pasamos polo pasador de puré. Deixademe cocer isto un momentiño e vémonos agora. Vou poñer as orellas aquí a esa tarteiriña, esa lleva o talamán. Bueno, biches, non? O que collimos, pasamos polo brazo batedor, pasamos polo coador chinés e aquí collemos esta salsa. Aquí temos esta salsa. Vais encargar agora de atopar o espesor xusto a evaporación. Vosotros valorades. Que vos vale así? E dice, oye, pois a mí así queda perfecto. Ademais, somos dabondo e preciso esta cantidade de salsa. Muy ben, tirade para adelante. Vai a ser rica, Está riquísimo. Non seja 3 barras de pan, facedes bocata de salsa. E, por outro lado, vamos a facer a raíña do mar. A raíña do mar. Moitas veces, a min, son o primeiro, en decir, ois, a min posme un San Martiño diante ou está non sei que. Pero se me das a escoller, oye, quédate, acabas o mundo. Que peixe queres e tal? Máis polivalente, tal, a mí dan unhas boas pescadas. Teño o ferro, que xa prácticamente non se aguanta. Cos dediños, por suposto, con pel. Sempre, todo, peixe con pel. Quitarle a pel, bueno, vosotros veredes, pero aí é onde está todo o sabor. E se o mínimo de grasa que ten un peixe, como pode ser este, está aí. Limpiña e marcamos. Non tocamos, nada de mover, ni nada aí, non tocamos. Vamos todo ao redor e pensade, temos este grosor. Ten que chejar ben o calor ao centro, non? Volta a volta, non pode ser o que falábamos antes. Aquí temos que ir xirando, xirando, xirando. O teño no número 7. Que outras veces digo, a tope e tal, para ese poder, se fose máis delgadiño, sí. Pero neste caso non. O 7 e mirade como está cantando. Está soando a música, bueno, pois agora vamos ao redor e facendo. Por que non boto antes os... Os vou poñer agora xa, Isto de poñer e retirar prácticamente. Aí. Diga, por que non poño antes os carabineros? Non os poño antes porque fanse muitísimo antes. Isto agora vai un volta e volta. E tiro porque me toca. ¡Quieto! Non, aquí váleme xa perfectamente, váleme perfectamente. O que teño aquí na cociña. Compañeiros. Bueno, vedes? Vedes? Vedes, aí está. A ver esta salsiña. ¡Uah! Boísima. Prato de primeira, Imos ca pescada. Mirade. Un segundo. Isto que vai axudar moito. Primeiro, isto está listo xa. Sete. Subimos un chisco. 8. E seguimos marcando. Vale, e seguimos marcando, retiramos esa salsa, a temos xa ligadiña, Eu non quero que se faga máis.
Polo tanto, collemos vinebra aquí e comezamos co empratado. Vedes como está? Esvesiña? Está ideal, Ben, faltalle este canto de aquí. Imos botar un chisquiño máis de aceite. Aí. E listo para comer. Deixádeme, vou empratar, vou comezar xa co empratado. E imos a disfrutar hoxe. O empratado vou poñer o fondo con esta salsiña de carabineros. Aí. Despois a pescada en riba. E despois a patatiña. Sen máis. Vémonos aí, na esquiniña da mesa, vale? Agora. A ledicia entra no tachebó cando aparece a raíña do mar. Cocemos ao vapor dun caldo de peixe a pescada, as verduras e reservamos. Nunha pota cun chisco de aceite de oliva marcamos as cabezas dos carabineiros. As verduras e flamexamos con coñac. Cubrimos co caldo de pescada e deixamos cocer 15 minutos. Pasamos esta salsa polo brazo batedor e polo coador chinés. Incorporamos a unha tarteira e cocemos a lume baixo ata obter o espesor desexado. Nunha prancha marcamos a pescada previamente salpementada e afeitada. Marcamos os carabineiros. Empratamos co mollo e as verduras e listo para comer. Bueno, señor Míguez, xefe de cancha do Porto de Celeiro. Esperemos que aquí en esta chego estemos á altura de que vostede nos pide. Eu penso que aquí chegamos a un nivel de domingo mínimo. Xa non quero dicir de noiteboa ou de fin de ano, Con esta salesiña aquí tes garantizado. Pero este lombo de pescada, xapó. Area de salto arriba e nada máis, Non precisamos nada máis para disfrutar como que somos, como galegos. Bueno, un biquiño. Unha aperta e ata outro día. Yam. Yam. Yam.